Logo a rolda de prensa dos venres para dar conta dos acordos de xunta de goberno e poñerme vos o dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou outro tipo de cuestións que querades preguntar a posteriori de ámbito local, nacional ou internacional. Vimos logo cos asuntos aprobados hoxe en xunta de goberno. Os primeiros puntos, como sempre, son puntos do Departamento de Espazos Cidadáns, Dereito á Vivenda e Mobilidade, de licencias urbanísticas. Hai unha licencia de obras para a legalización dunha nave industrial na rúa Vía Diésel do Polígono. Hai tamén unha licencia para unha segregación dunha parcela situada no lugar de Folgoso. O punto 4, que leva, como sempre, ese encabezado tan poético e tan pouco entendible, basicamente o que ven a ser execución dunha sentencia xudicial que obrigaba de alguna maneira a derrubar unha edificación ilegal que data 2018, que daba un prazo de 15 días para intento de legalización do propietario. Parece ser que o propietario non fixo uso dese prazo para a legalización e o que se fai en estes momentos é iniciar o expediente propiamente municipal para intentar executar a sentencia, dando prazo tamén para de días de audiencia previa o interesado. É unha vivenda unifamiliar na rúa Foxeira número 3. Hai do punto 5 ao punto 61 as exencións que figuran reguladas nas ordenanzas fiscais do Concello sobre diferentes conceptos. Logo temos varios inicios de recepción de obras executadas. Está o inicio dos trámites para proceder á recepción de obras que se executaron de reparación da calzada do Espírito Santo, tamén para a recepción das obras para a execución do proxecto que xa se executou de mellora da pavimentación no viario de acceso ás Pereiras na Gracia. Logo temos o inicio de licitación de varios lotes de material de oficina para as dependencias municipais, para os diferentes departamentos administrativos, un recoñecemento extrajudicial de crédito que ven sendo unha mensualidade e parte de outra do contrato de limpeza dos edificios municipais, que, como sabedes, está pendente de iniciar nova licitación. Logo temos tamén a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Fundación Refuxio de Animais para o ano 2019, cunha aportación que fai o Concello de Teo para o refuxio de 200.000 euros en 4 pagos trimestrais de 50.000 euros. Temos tamén unha solicitud da Deputación Provincial de cofinanciamento, ou seja, de subvención para o que a programación da rede de centros socioculturais. Fais unha petición de un pouco máis de 7.000 euros a Deputación, que financia un tercio do custo das actividades venciadas esta liña en centros socioculturais. Hai unha corrección dun erro formal nunha cesión dunha praza de aparcamento na rúa Romero Donallo. E logo, dentro das urxencias, hai unha proposta de prórroga dentro do contrato de xestión de residuos urbanos e limpeza, que sería a última anualidade para o ano 2019 a Urbaser. Hai tamén a aprobación dun proxecto corrixido vencellado ao plan da Diputación 2019 que leva por título a mellora e acondicionamento do local sociocultural no lugar da Grixoa, dependente do Departamento de Rafa Peña. Hai tamén a aprobación dun expediente para a xestión e programación anual das actividades do Centro Xove de Creación Cultural, que está na Almáciga. Iníciase o procedimento de licitación cun tipo de 100.000 euros IVE engadido, e é fundamentalmente para toda a programación anual de actividades que se veñen desenvolvendo xa dende hai uns anos no Centro Xove de Creación Cultural na Almáciga. E logo hai un reaxuste das anualidades do proxecto de instalación que xa está en marcha dende hai máis dun ano de administración electrónica no Concello cos diferentes procedimentos, fundamentalmente un reaxuste das partidas de financiación para vinculalas ao ritmo de execución do contrato. E estas son as cuestións sobre xunta de goberno. Se credes, vamos seguindo a orde habitual de preguntas primeiro sobre algunha cuestión sobre estas, logo pasamos a preguntas de outros tipos. Comenzamos. Sí, eu quería sobre
Sería sobre a Xunta de Goberno. Levan boa parte do mandato pendentes de sacar a licitación o novo concurso do Servizo de Limpeza e recollida de residuos. Que pasou para que non este aínda e teñan que ir a outra prórroga, que entendo que a máis é a última? Bueno, en principio o contrato, as prórrogas estaban contempladas no contrato, figuraban dentro da adxudicación. O contrato, neste caso, non é un contrato que este en precario, non é como a situación de outros contratos. O que se fixo foi un traballo ambicioso de redacción dos pregos que pretenden que sexan transformadores, que están prácticamente pechados, e o que se entende que, bueno, hai un marxen dun ano para facer todo o proceso de licitación. O traballo previo, máis de que se poda facer un tipo de consulta para aportar os pregos, está o que me indican dentro do departamento de Xanduro e os asesores pechado e rematado, e o contrato está todavía en vigor. As prórrogas estaban contempladas, eran prórrogas anuais e non hai un contrato en precario, non? Entonces, máis alá diso, habrá que baremar se se saca antes das eleccións. Eu sería partidario de sacarlo despois, tendo un ano de marxen e co contrato en vigor de limpeza. De que consultas estaría pendente? Bueno, eso no seu momento xa se informará, non? Quero decir, o que me din é que o traballo previo todo para iniciar licitación de pregos e de enfoque está prácticamente pechado. Hai determinadas fórmulas para enriquecer os pregos que poden ser consultas ao propio sector ou incluso consultas a colectivos cidadáns que se estaban valorando se é necesario facelas para iniciar a licitación, pero a min xa hai un par de meses se me presentaron os pregos e o enfoque e o que é o traballo técnico está rematado. A cuestión é marcar tamén os tempos para iniciar licitación. Eu non son partidario de iniciar a licitación antes das eleccións de maio, non? É unha cuestión de bueno, pero eso habrá que baremalo dependendo do avanzado que este e das consultas que se está facendo con contratación. Pareceu entender que dicía falaba de cambios ambiciosos, non sei se nos pregos e non sei se... Pero non vou a comunicar nada. Por unha cuestión de respeto, creo que no seu momento, cando este pechado o traballo, xa serán as propias persoas que levan traballando no prego máis de 2 anos e as que levan facendo as consultas, as incorporacións, as que comuniquen. Non vou a vir eu aquí, que hoxe só me toca comunicar a prórroga do último ano, a comunicar nada. Pareceríame bastante desleal que a xente que leva traballando na cuestión. Haberá unha actualización de prezos, canto supón? Non teño dato, logo cho pasa Inés, pero hai un recoñecemento de actualización de prezos, sí. Eso foi o que informou o interventor. Supoño que figura no expediente, logo cho pasamos o dato concreto. Rosa. Máis cousas sobre Xunta? Sobre outras cuestións que querades preguntar? Sobre a proposta que lanzaba antes sobre a posibilidade de difusión dos concellos, dos concellos do recinto de Santiago, hai unhas declaracións do alcalde de Ames e do grupo de Ames que non estaban moi a favor e de feito non ironizaban como sería aceptable se Santiago se quixera integrar en Ames, non ao revés. Non sei se pensas que esta forma parte do xogo do momento que atopamos preelectoral e que pode haber unha certa sensibilidade a posteriori para traballar esa proposta ou que se descarta. Mira, eu teño unha trayectoria na que cando falo deste tipo de cuestións falo con coñecemento de causa, non? Porque por unha parte estiven ambos os dados da trincheira, tanto con responsabilidades nun concello importante do cinturón como foi Teo, como agora na capital. Participei de todo o proceso de intento de empoderamento do que foi a mancomunidade, como alcalde de Teo, da falta de resultados prácticos máis alá de viaxes organizados a Latinoamérica ou determinadas cuestiones ou tangibles. Participei do debate que se deu no 2015, onde se empezou, onde estaba latexando o proceso de posibles fusións.
o intento de reorientación na mancomunidade e cos concellos da contorna para cambiar o enfoque e intentar ir por obxectivos concretos. Nese sentido, traballouse moi seriamente en conseguir o Parque Comarcal de Bombeiros ao longo destes 4 anos, con boa vontade e cun acordo final de Xunta de Galicia a través de Vicepresidencia, Diputación Provincial e Concello de Santiago, non? Todo ese traballo ao final non puido cristalizar porque unha condición indispensable como era o reparto da taxa de reposición do personal para poder aumentar os efectivos do Parque Comarcal e prestar un bo servicio foi desestimada en Madrid polo actual goberno central, non? Participamos en programas de captación de fondos europeos, en algún programa de emprego, en campañas de lingua, pero máis alá diso, a valoración que facía onte era unha valoración en base á experiencia, non? A valoración de que o debate da cooperación como fórmula alternativa á fusión é un debate que cada día perdeu máis forza, porque intentouse diversas estrategias e seguimos cunha problemática común. Seguimos sen poder ter ese Parque Comarcal de Bombeiros viabilizado, con problemas importantes de asistencia en caso de emerxencias en concellos como Teo ou como Ames e en zonas oscuras en outros concellos de máis pequeno tamaño que estos na contorna. Seguimos sin solucionar reclamaciones básicas e clásicas dende hai anos respecto ao transporte metropolitano e a un modelo de mobilidade digno para o espazo da gran capital, tendo en conta que en Santiago entran todos os días o doble de vehículos que hai dentro do seu termo municipal. Siga habendo as mesmas reclamacións históricas no corredor da Estrada Santiago, no corredor Brión, Bertamiráns, Compostela, respecto a un servicio de transporte metropolitano que logo este á altura no momento en que teñamos unha verdadeira intermodalidade na cidade, no horizonte do 2021, non? Seguimos sin poder facer políticas sociais comuns, dividindo problemáticas de exclusión social por límites xeográficos a veces absurdos de xente que se pode desplazar dos Tilos a Santiago, de Santiago ao Milladoiro e, polo tanto, hai unha realidade. É dicir, todo o traballo, eu creo que propositivo, de diferentes responsables, de diferentes partidos ao longo destes últimos anos, e eu o coñezo ben, porque teño participado en todas as diferentes estrategias, non deu resultado. Vale, entón, que non se poña nerviosa a xente. Eu onte facía 2 valoracións. O primeiro, que me consta que sociolóxicamente o espazo da gran capital, máis alá das fronteiras administrativas, está consolidado. Hai unha parte importante da poboación de Santiago vivindo nos concellos da contorna, que exercen de picheleiros e de picheleiras, que fan vida laboral en Santiago, que viviron en Santiago e que verdadeiramente forman parte da dinámica do espazo da gran capital. Eso é así. E, polo tanto, eu o que dixen onte é que, ao mellor, sí que estamos obrigados a pasar da parte declarativa a unha parte propositiva real. É dicir, eu cando onte fago esa aportación non a fago como unha bomba de fume, a fago con toda a vontade do mundo, vale? Con toda a vocación do mundo, de que ao millor as próximas eleccións municipais en algúns concellos que amosen disponibilidade a explorar estas vías de maneira real poidan ter un perfil plebiscitario respecto a este tipo de cuestións e poda tamén baremarse iso. Dentro de todo iso, son consciente do momento e son consciente de que hai xente que se pon nerviosa ou hai outra xente que tira de retranca que é moi sano e que me parece moi ben. Que me parece moi ben porque cada quen ten a súa estrategia. Pero o anuncio de onte era un anuncio real. Un anuncio real. Vale. Por que agora e non hai 4 anos? Eu creo que o Concello de Santiago de 4 anos non estaba en estado de revista para poder afrontar un proceso de fusión. Tiña moitas cuestións domésticas que arranxar. Tiña unha situación económica de débeda pública importante que foi solucionada ao longo destes 4 anos. Pasamos dunha débeda pública de 45 millóns de euros a 27 ao longo de 4 anos. Tiña déficit importante en políticas sociais, en desbloqueo de grandes infraestructuras que están encamiñadas non por aportación únicamente municipal, senón das diferentes administracións. E entón eu sí que penso que ao millor é o momento de pasar os feitos e de facer unha proposta ambiciosa de capital de país.
e de xeración dun espazo vencillado ao gran capital, que non repita o mellor erros de outros procesos como os que pudo vivir Santiago en Conxo ou en Festa. En que sentido? Eu creo que hai varias premisas. Calquer proceso de fusión ten que manter as unidades administrativas de prestación de servicios públicos nos concellos que decidan fusionarse. Ten que haber físicamente prestación de servicios aos veciños. Ningún proceso de fusión pode supor unha diminución da prestación do servicio aos veciños. Hai que marcar un horizonte de homologación en política fiscal, non pode ser automático, porque hai diferentes dereitos e deberes e diferentes ritmos, pero iso pódese conciliar. A Lei de Grandes Cidades permite organizar os espacios municipais en distritos, permite descentralizar tamén a acción municipal. Entón, eu creo que si máis alá de anuncios que vamos a ver estos meses e que a mí non deixan de sorprenderme, como que Agustín Hernández propoña, falando de fibra, cousas que xa se veñen facendo e el sabe que están facéndose dentro do Concello e que están facendo con Antega a nivel autonómico, ou de que Goretti San Martín propoña municipalizar o Palacio de Congresos que non é nin municipal porque é do consorcio, e de que estemos con anuncios todos os días un pouco de tal. Eu quero facer unha proposta en serio, é dicir, e testar disponibilidades. O cinturón da contorna de Santiago é moi amplio, hai moitos concellos. O Concello de Santiago leva, xa non me lembro, 20, 30 anos co debate dos 100.000 habitantes. Nestes últimos 4 anos aumentou 1.000 habitantes o censo, estamos en máis de 97.000. Saben os veciños de Santiago canto suporía sobrepasar os 100.000 habitantes a nivel de financiamento do Estado? Pois ao mellor un aumento dun tercio das aportaciones estatais en tributos. O Concello de Teo leva 15 ou 20 anos no debate dos 20.000. O que supón pasar esos 20.000 tamén en financiamento. E logo eu falei de Teo e de Ames porque evidentemente a xente, e me consta, sociolóxicamente identifica ese espacio de Teo, Ames e Santiago como espazo natural para buscar ese espazo da gran capital, pero a ninguén se lle escapa que o ámbito chega a Brión, chega a Oroso e logo chega outros concellos pequenos que tamén participan do espazo da gran capital, como pode ser Vedra, como pode ser Boqueixón, como pode ser Valdodubra. Entón, eu creo que non lo temos que tomar en serio. E eu o que fago unha aposta sendo consciente de que é moito máis cómodo facelo para os concellos a priori grandes e potentes, en este caso estamos a falar da capital de Galicia, é unha proposta de testar disponibilidades e tamén de que, ainda que xa colateralmente, que as municipais sirvan tamén a nivel plebiscitario para testar ese apoio a unha posible fusión real. E non se teñen que dar múltiples fusións ao mesmo tempo. O mellor, con algunha gran fusión, empezamos a desbloquear dinámicas e vamos á construción, porque non, dunha capital que realmente este dimensionada por servicios que presta. Estamos a falar, pois, ao mellor dun espazo de gran capital de 150.000 persoas, 200.000 persoas, que é a área metropolitana, e que claramente presta servicios para esa xente e para moita máis, e que ten impacto en mobilidade, e que ten impacto en políticas sociais, e por que non? Fálase da ambición. Por que non podemos ser ambiciosos no horizonte do 21, do 26, do 27? Por que non podemos pasar de ser un equipo de canteira que xoga nas grandes ligas europeas a ser un equipo máis dimensionado e con máis recursos? Esa é a proposta. Pero eu a digo con moitos anos de experiencia a ese nivel e sin frivolizala. E entón, se alguén quere frivolizala, pois alá él. Entendo que é o momento tamén, non? Pero tamén é o momento para plantexalo. Vai haber unhas votacións, pode haber tamén unha base plebiscitaria para ese tipo de cuestións. Políticamente fixo algunha consulta ou lanzou esta mensaxe antes de compartirlo así como proposta digamos de pre-campaña? Este é un debate que se leva dando xa dende hai anos, non? Deus a nivel do país e ao final a cuestión quedou, con todo o meu respeto, en procesos de fusión cativos en canto ao cuantitativo durante moito tempo, incluso o marco de debate estivo aí. E na contorna, que abriu o debate hai 4 anos, foi o Club Financiero, que era o lugar onde eu onte fui convidado como un dos candidatos na rolda de candidatos. Entón era o lugar acaído porque eles foron os que hai 4 anos abriron o debate e siguen mantendo esa posición con bastante receptividade. Evidentemente, eso calou.
o que puden testar pola situación na que se encontraba a cidade hai 4 anos e na contorna en que, bueno, había que cambiar o modo de cooperación, había que explorar novas vías, íbamos a intentalo, hubo múltiples reunións entre os alcaldes, marcamos prioridades. O resultado, a follar resultados, despois de 4 anos, é que nin cambiando a estrategia de cooperación somos capaces de acadar cuestións concretas. E se hai un incendio en altura no Milladoiro ou nos Tilos, non temos servicio de emerxencias. Ou se de repente temos un expediente de exclusión social no Milladoiro e pasa a Santiago e se perde a pista ou viceversa. E logo tamén é unha cuestión. Santiago, no seu momento, por razóns socioeconómicas, tamén de alguma maneira expulsou a moita poboación a contorna de Santiago. Hai moita xente vencellada a Santiago, históricamente vencellada a Santiago, que a vida laboral aquí, con tal. Por que non facemos desa debilidade unha fortaleza a futuro? Por que non arteamos un espazo a gran capital? Por que non nos vamos a unha fusión ambiciosa que vaya máis alá dunha fusión cativa e que verdadeiramente nos dimensione como espacio central do país? Eso que foi o que dixe. E logo enmarquei dentro dunha razón de ser. É dicir, eu persoalmente teño anunciado que me volvo a presentar e que creo na limitación de mandatos. Se tivera a responsabilidade de goberno sería un mandato máis e tería un espacio de liberdade para poder impulsar iso. Vale? E que creo que sería importante para a cidade. Ese foi o contexto. Logo xa bien que as respostas, pero eu creo que evidentemente, dixeno onte, temos datos demoscópicos de opinión sociolóxica moi favorable a este tipo de cuestiones, pero por unha cuestión lógica, unha cuestión lógica. É dicir, cuestiones que explorei e que son moi difíciles, por exemplo, ao longo destes 4 anos para entrar dentro desas dinámicas de cooperación e que teño algunha vez anunciado con vos a tarxeta cidadán, a tarxeta de que un veciño ou veciña de Santiago poda facer uso de equipamentos en Ames, en Bertamiráns, en Ames, en Teo, en tal e viceversa, que podamos ter uns dereitos básicos. Co formato actual da administración local, é moi difícil viabilizar eso procedimentalmente, non? Por que non podemos poñer equipamentos, socializalos, dinámicas sociais, culturais, de mobilidade? A outra fórmula está agotada. É que é como el día da marmota. Vamos outra vez a unha reunión co enésimo director ou directora xeral de mobilidade, todos os alcaldes e alcaldesas enfadados porque o transporte metropolitano sigue coas mesmas eivas. E ves o José Luis de Brión un histórico con el cabreo de siempre, os de Teo, os de tal, e enésimamente, os alcaldes e alcaldesas piden unha millora ao transporte metropolitano. Imos a outro tipo de cuestións como o parque comarcal cando hai concellos como Vedra ou Boqueixón que están en zonas de sombra actualmente, e cando digo zonas de sombra é que o tempo de intervención non é o axeitado para un momento dun incendio e está minutado, ou cando hai problemas en zonas poboacionais importantes como Milladoiro, Tilos, Parque Montouto. Es que chegará un momento que nos digan, oye, levan 20 anos con isto, probaron todas as estrategias, pois ao mellor sí, o momento de tal. Que eu sei que aí, sobre todo nos concellos da contorna, pode xurdir un patriotismo municipal, e o sei eu, non o vou a saber eu, reactivo a isto. Pode ser, pero a min, como dentro da responsabilidade do goberno da cidade, bueno, creo que é importante facer este chamado. E conte foi no contexto no que foi e logo tivo a repercusión que tivo e o mellor non pude matizalo porque claro, foi no contexto dunha charla dunha hora onde pasaron todos os candidatos no financiero tocando un tema en concreto, entón, por perdade que me explayara, pero está moi pensado, por lo menos moi pensado. Pero eu quería volver a cuestión que formulou aí a compañeira, porque a base do que dixera onte preguntou se tivera contactos políticos neste sentido, porque onte si deixou ver que si os tivera porque dixo que ve predisposición en algún caso. Sí. Entón, e pode dicir cal é ese caso? Vemos que non, que o digan eles, non, a mí me consta, e eu sempre fixen a cuestión do espazo sociolóxico de Cidadán, porque a mí me consta, por exemplo, que porque xa se falou hai 4 anos deste tipo de cuestións, e en Ames había unha posición moi resistencialista e supoño que seguirá sendo unha posición en ese sentido lexítima, non?
Pero eu falei máis da cuestión sociolóxica. Eu creo que sí que pode haber disponibilidade, pero eu non vou a falar por outros alcaldes, outros responsables da contorna, a estudiar esa posibilidade. Non vou a falar por eles, que fale. Eu creo que hai que ter un respeto. Eu onte fixen nun foro onde se me interpelara nos últimos anos por esa cuestión unha valoración que é a que hoxe vos fago, porque además acredito totalmente nela. E creo que ten que ser unha aposta decidida. Non podemos seguir no día da marmota con este tipo de cuestiones. Nin pode ser debate municipal. Eu, cando onte o lancei sendo consciente de que era o momento. E no caso de Santiago tamén vin valoracións, porque agora sí hai 4 anos non. Joder, es que o estado do Concello hai 4 anos era o que era. É dicir, non, bastante tivemos con darlle estabilidade institucional, aprobar orzamentos, captar fondos, sanear as contas, como para meternos nun proceso tan sensible de fusión. Era o que era. Agora é millor. Pero entón, sin decir nomes, dos que son actualmente alcaldes da contorna, algún en conversa máis ou menos... Non vou a desvelalo, pero públicamente supoño que cada quen irá fixando posicións ao longo destes días e quere ir fixando. Pero a vos quedamos en disposición a abrir este debate dos actuais alcaldes? Sí. Pois fixando para fixar posicións, de momento xa o fixeron o candidato socialista en Santiago e o candidato e portavoz do... Alégrome suscitar tanto interés. Do PP. Está ben, porque así deixan de prometer cosas que non van a poder cumprir. Dígame. E a súa posición entra un pouco con esa que decía vostede, que o debate de cooperación como fórmula alternativa a fusión, que hai que dar, é o momento de dar. Elas entenden que é o momento de entrar en serio na materia da cooperación para na prestación de servizos, o sea, que hai que ir paso a paso, e que neste mandato non se fixo nada, que vostede chegou coa idea da gran capital, pero tampouco fixo nada neste mandato para isto, para avanzar. Sabes que me sorprende a veces de xente como Pepe Bugallo ou como Agustín? A tábula rasa da memoria na que operan, non? Porque eu estive na mancomunidade 4 anos con Pepe Bugallo como alcalde de Santiago, acudín a todas as xuntanzas da mancomunidade e o único concreto de 4 anos de xuntanzas, xantares e encontros foron viaxes a Latinoamérica previos aos procesos electorais para visitar a comunidade na emigración de países como Argentina e outros. Viaxes aos cales eu, por certo, non asistín nunca. E non o digo en sentido pexorativo. Entón, se a cooperación é esa, non é a miña cooperación. No caso de Pepe Bugallo. E no caso de Agustín, sorpréndeme que se desdiga do que decía no 2015 e que agora o tema da fusión de concellos, que foi bandeira do seu partido, sexa anatema. Non sei, supoño que cada quen ten que desmarcarse. Respeto... Non é que se opoñan, de feito están... Home, nos... Pero que non é o momento, que sí sería o momento de entrar... Por que non é o momento? Por que din que non é o momento? Bueno, xa teremos tempo de debatilo. Entenden que hai que facer unha reflexión pausada. En concreto, Bugallo tivo moitos anos para facer a pausada, además vai a ese ritmo. O sea, non sei que máis quere reflexionar a ese nivel, porque... Bugallo en concreto di que isto é unha serpe electoral. Non é unha serpe electoral, isto va en serio. Isto va en serio. El tivo 13 anos para facer unha reflexión pausada. E a folla de resultados en torno á cooperación, home, que o diga el, se non digo ya eu. Sorpréndeme que se diga que nestes 4 anos non se fixo nada porque cambiouse a estrategia. É dicir, non pode ser a mancomunidade un órgano de amigos, alcaldes ou alcaldesas que se reúnan cada certo tempo para debatir cousas que non se solucionan ou para organizar viaxes. Non pode ser iso. É dicir, e aquí buscouse un obxectivo. Vamos a traballar sobre cuestiones concretas. Hai un traballo técnico sobre o Parque Comarcal e un acordo a 3 administraciones presentado públicamente na Xunta con Alfonso Rueda e Valentín, un vicepresidente da Xunta polo Partido Popular e outro presidente da Diputación polo PSOE, sobre o Parque Comarcal, cunha xenerosidade grande de Santiago e un traballo técnico intenso que o goberno central do partido do señor Bugallo en Madrid tumba pola tasa de reposición que puxera o Partido Popular. Eso é o que acontece, eso non acontecerá en 4 anos. E máis, Bugallo tivera un grave problema co Parque Comarcal de Bombeiros porque acabou cun conflito cos seus propios traballadores.
Eu teño memoria do espazo Gran Capital, porque me teño criado aquí, me teño formado aquí como médico, teño exercido de representante institucional en Teo e teño cooperado con toda esta xente. Entón, este tipo de cuestiones que é o momento para sopesar tranquilamente, bueno, home, despois de tantos anos, eu creo que é o momento para ser ambiciosos. E logo, respecto a se é unha cuestión electoral ou non, pois o testaremos. Se hai unha predisposición a, de alguma maneira, entender unha especie de vencello plebiscitario electoralmente de cara a esa posibilidade e logo se dan as condicións políticas, por mí non vai a quedar que haxa fusión e que se empecen procesos de fusión. Non vai a quedar. Entonces, claro, aí sairemos de dúbidas sobre se é preelectoral ou é real. Neste caso, a miña proposta ten trasfondo e percorrido. Con ese vencello, porque entendo que está vencellando a actual cita electoral cunha faceta plebiscitaria con respecto a este tema. Está invitando os demais concellos a que incorporen nos seus, bueno, os demais concellos, os candidatos dos demais concellos a que incorporen nos seus programas electorais se están a favor ou non. Non estaría nada mal, non estaría nada mal. Interesante sería, pero depende deles e do seu espacio de autonomía e da súa estrategia política. Pero estaría ben. Estaría ben. Sobre todo porque entendo que o vencello plebiscitario non é tanto no Concello de Santiago, onde hai outro tipo de casuísticas e outros enfoques como nos concellos da contorna, non? Entón estaría ben. Pero non vou a ser eu o que lle faga o programa a outras forzas políticas noutros concellos. Senón estaría sendo imperialista, non teño ningún tipo de vontade de ser. Entón a invitación é expresamente para os candidatos de Santiago? Non, é para todo o mundo. Para todo o mundo. Pero se xa se están desmarcando e van a seguir sopesando por enésima vez, despois de varios anos o mesmo, pois adiante. Quería preguntarlle por outro asunto, a publicación no BOE deste requerimento do Concello de Santiago, o propio Concello de Santiago, sobre o cobro do IBI, si podía, explicarnos se ao final... Non vou a dar máis explicación que deu María Rozas nunha comparecencia, creo que quedou totalmente aclarado, creo que se trata dun erro, e creo que toda a rentabilidade política sobre ese erro administrativo xa está sacada, non vou a ser eu quen alimente a bicha. Alguna cuestión máis? Bueno, pois pasade unha boa fin de... Abrigadevos que ven frío e cholva.